tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Flip, anda amouchado. Veña, hai se que erguer. Que cousa rara. Se és tía que me ven a espertar sempre. Xa, pero é que pasei moi mal a noite. Flip estivo a tocar o violín. Que dis? Ai, pois tes razón. E como lle daría por aí? Non che sei, pero xa son horas de que vaya parando. Vou ir falar con ela agora mesmo. Que pare dunha vez! Por favor, Flip, para xa con tanta música. Non hai que Non podemos atender as Pero non se nosas dá de cousas conta do por que está non ter facendo. descansado pola noite. Por favor. Pero que vos pasa? Non peguei ollo, contei os lunares 546 veces. A bola está moi cansa. Nin sequera eu, que non teño oídos, o dei aturado. Que foi, Flip? Por que botaches toda a noite a tocar? Perdón, teño morriña. Morriña, e iso que é? É estar amouchado. Síntome tristeiro e non sei moi ben por qué. Será porque o verán está para acabar. Pois a cousa moi grave non me parece. Xa che pasará. Xa, pero vai ti saber cando. Se estou así, o único que me pon contento é unha cousa. Falas de tomar mel. Non, de tocar o violín. Alégrome moito, Flip, pero eu tamén me amoucho cando non durmo. Tes que deixar de tocar para que a xente da pradería, cando chegue a noite, poida dormir tranquila. Perdóame, Kurt, pero se estou amouchado, estou amouchado. Que fai? Alá vai outra vez. Tumba e dalle. Como sigas sen dormir, aínda vou acabar tendolles. Sí, e vai arruinar esa constitución perfecta. Ai, grazas, ben, és moi amable. Eu dicía pola miña bola. Que soniño. Se non durmo despois non dou madrugado. E se non madrugo non traballo. E se non traballo a pradería inteira vai quedar feita unha porcallada. Quero tapar os oídos, pero é imposible. Ai. A ver, tampouco é para tanto. A música do violín non lle fai mal a ninguén. Bailamos un pouquiño. Se polo menos non tocase cancións tan tristes, xa me estou empezando a amuchar eu tamén. Ti non? Ai, esta noite dormín como unha pedra. Daquela a Flip xa lle pasou iso da morriña. Non, estou aínda máis amouchado que onte, que xente máis ruín. Por que o dis, Flip? Roubaronme o violín. Por que? Seguro, non o perderías por aí. Que ia perder para ir para preparar algo de comer e cando fun polo violín só encontrei o arco. Sinto-cho moito, Flip. Que podo facer para te axudar? Nada. Xa o teño decidido. Hoxe mesmo contra o serán penso marchar da laxe. Abandono a pradería para ir vivir a terras máis cálidas onde sexa verán todo o ano e non haxa ninguén que me rouba as cousas. Pero, Flip, non podes marchar. Podo tal.
Pensa o mellor. Escoita, vou facer todo o que poida para encontrar o violín. Palabra. Pero... non era broma, Willy. Se non encontrou o violín, dixo que ia marchar moi lonxe. A verdade é que non sei nin por onde empezar. Unha cousiña, Maia, que che parece se botas unha soneca para inspirarte? Non, mira que has preguiceiro. Pois onte Kurt tamén quería dormir e a él non lle dixeches nada. Kurt, claro, anoxouse moito con Flip. Ten que saber algo do asunto. Willy, és listísimo. Zoom. Oi, espera por min. Hola, Kurt, que faz? Estou traballando. E xa viches que Flip non tocou o violín esta noite? Non tocou, non. E dormín de maravilla. Dis que lle roubaron o violín. Ti non saberás quen puido ser. Sei, neniña, fun eu. Pois, moi mal. Xa, pero foi por unha boa causa. Sería, pero agora Flip vai marchar daqui. Vai marchar. A verdade é que con iso non contaba. Vaille devolver o violín, anda. Pero é que eu xa non o teño. Deillo a Lara para que o rompera. A Lara. O violín? Sí, trouxomo Kurt, pero xa non o teño comigo. Rompíchelo. Para que? Para partir as uñas co esforzo? Non, deillo a Barry. Se rompín o violín, toleastes. Como vou romper eu unha cousa así? Pois onte dixeches que por culpa del non dabas dormido. Sí, xa, é que unha cousa é o violín e outra a música de Flip. Entón talo ti guardado. Ah, claro que non. Dei ao coronel Paul. Noite e día sen parar, Unha, dúas, polo prado a patrullar. 3, 4, Veña frío ou luz o sol, 5, Hola, 6. coronel. Ten un minutiño. Hola, Maya. A ver, que necesitas? Veño polo violín de Flip Barry, di que yo deu a vostede. Afirmativo. Pero xa non o teño porque yo entreguei ao soldado Billy Joe. Soldado Billy Joe, veña para aquí. Sí, señor, a orde de vostede, coronel. Billy Joe, entón que fixo co violín que lle entregou o coronel? Eu paseillo ao soldado Sammy Joe, coronel. Soldado Sammy Joe, veña para aquí. Sí, señor, a orde de vostede, coronel. Sammy Joe, daquela que fixo vostede co violín? Pasei ao soldado Tommy Joe, coronel. Pois non lles vou andar a preguntar a todos. Non che vai quedar outra. E por que tedes tanta ansia por encontralo? Porque se non damos co violín antes do serán, Flip vai marchar da pradería. O que? Non tiña coñecemento de que os danos puideran ser tan graves. Interrogade os soldados. Eu vou ir falar con Flip. Descanse. Pois estamos apañados, Maya. Flip, é certo que me dixeron que pensas marchar? Quero sair na busca de praderías máis verdes. Era boa. Retido nesta cova ata próximo aviso. Quen és ti para me ordenar a min nada? Flip, coñezo ben o teu debezo de explorar o mundo, pero precisámoste aquí. Non nos podes abandonar por un violín. Sinto, Chopol, pero non hai volta atrás. Peter Joe, que fixo co violín que lle entregou Freddy Joe despois de que lle pasara a Bobby Joe, a quen lle dera Stevie Joe, que o recibira das mans de Jerry Joe? deixei no andoniño das avespas. Seguinte. Peter Joe, deixou no andoniño das avespas. Afirmativo. Veña. Non hai maneira. En toda a volta do niño non aparece. Cala, non ves que espertan as avespas? Acabouse. Flip vai marchar para moi lonxe. Sentíchelo? Iso é un violín. Eu non sei que non estará a tocar, pero dá arrepios. As avespas. Deberon non levar para dentro. Para con ese barullo! Pero, xefe, o meu soño de sempre foi tocar o violín. E ala, de súpeto, atopo unha ao pé da gurida.
Ei, un momentiño. Paréceme que é o violín do saltón ese. O que é amigo das abellas que bicoca. Pilládea! Maia! Willy! Ui! Veña, Willy, que te Veña! Flip! Encontramos o violín! Flip! Marchou. Foise daqui. Mira que ben tocas. Flip! Volviches viva! Toma, colle o violín. Pois claro, xa é outono. Como terminou a fin do verán, pasou a morriña. É verdade que me pasou. Agora xa non estou nada amouchado. Alégrome moitísimo. E para celebralo con xeito, vou vos tocar unha cantiguiña. Ah,